Esta segunda vitrina está dedicada a coñecer o Peirao na primeira metade do século XX. Para iso hai que ter en conta un factor esencial, que foi a construción da vía do ferrocarril, porque supuxo un recheo dunha extensión moi grande que se corresponde ca zona actualmente dedicada a Porto e tamén parte Pablo Iglesias, que chega ata o barrio da Madalena. Esa extensión de recheo, como digo, implicou que se invisibilizase a meirande parte da Ponte Nova, que iba desde o Peirao ata o barrio da Madalena. Consecuentemente, a vía férrea tamén implicou a construción da ponte de ferrocarril, e iso derivou en que non puidese pasar a partir dese momento os barcos de pau alto. Para facer fincape niso, sinalamos algúns documentos de especial relevancia, como é, por exemplo, en 1912, a solicitude que fixo o Concello de Betanzos ao Estado para que lle concedese o terreo do recheo e reaproveitalo á repoboación forestal. Outros documentos que seleccionamos están orientados a coñecer como serían as fachadas durante esa primeira metade do século XX, porque houve varias modificacións, sobre todo polo emprego de outros materiais constructivos, especialmente o cemento. Sinalamos, por exemplo, un plano dunha das casas que se conservan, que é a Fama Esquina, que conservan precisamente o soportal con arco de medio punto. E outro dos documentos que sinalamos na vitrina é o da revista Betanzos, editada polo Centro Cultural Betanzos de Buenos Aires, porque é unha publicación de 1931 na que aparece toda esa fachada fluvial do Peirao, pero cas modificacións nas fachadas. E, ademais, é a cuberta da propia publicación e, polo tanto, é demostrativo desa trascendencia que continuaba a ter este lugar tan máxico da nosa cidade.